que os unía, os dous, e tamén a relación literaria entre os dous. Entón, ocorriusenos dúas cousas, ter un acto primeiro en onde se falara de todo isto, da obra de Manuel María, tamén da interrelación entre os dous, de Díaz Castro, e pensamos en Raúl, polo coñecemento que tiña destas dúas personas, de dar aquí unhas palabras sobre ese coñecemento directo que tuvo cos dous poetas, pero que encima tivemos a sorte de que foi homenaxeado no ano de Manuel María coa medalla de Manuel María hai 2 días, non? Foi, lle otorgaron a navaliña de Manuel María. E máis sorte aínda, porque creo que somos unha asociación moi afortunada, máis sorte aínda, pois cando sabemos que hai uns días, mirando nese inmenso caixón de imaxes de tantos anos que ten Raúl e que tiña diapositivas, pois apareceron unhas fotografías inéditas tamén do Manuel e outras cousas dos anos 80, me parece, non falo de memoria. Os anos 88. 88. Entón, vamos ter a sorte de que nos vai proxectar aquí unhas fotiños que algúns, como a min, vamos ter a oportunidade de velas por primeira vez. Veránse máis veces por aí adiante. Dar as gracias a Xermolos, porque realmente estas fotos foron entregadas a Xermolos por parte de Raúl e que Xermolos nos as deixe disfrutar aquí. E darlle as gracias a quen está aquí, desde logo a alcaldesa, que sempre nos dá facilidades para prestar nos locales, para facer actos, sin ningún tipo de problema, a este fillo adoptivo logo dos Vilares, que o temos adoptado por todo canto fixo no ano de Díaz Castro, todo canto ben traballado, e tamén pola amizade que fomos facendo e que casi ahora é un colega máis que outra cousa, e a Mercedes, que a conozco xa de moitos anos, e que tamén sabe do que fala, sabe de literatura e sabe moitísimas cousas, porque eu creo que é unha sabia a súa idade, que é moi nova, pero é desas persoas que son sabias, non? E, polo tanto, simplemente ese agradecemento, deixarlle a palabra á alcaldesa para que nos diga aquí o que queira, e despois xa que siga Raúl un detrás de outro e que nos saquemos proveito desto e aprendamos moito e sepamos máis do que xa sabemos destes dous poetas de Manuel María no seu bar. E simplemente outra cousa, que lle apetezca levar o libro de Mercedes, temos aquí de oferta só 8 euros, por si alguén o quere ter, e depois temos outro tamén, que é unha antoloxía poética feita por Darío Xoán Cabana, a 12 euros tamén, a antoloxía poética de Manuel María. E dito isto, xa me calo hasta que remate o acto. Gracias. Pero tamén a todos os que se vos de fora, porque se querer ir para facer un acto cultural. Dice Antón que colabora deixando os locales, que máis podería facer, o lógico é que se deixen os locales, porque os locales son de todos. Eu teño moi claro que todo o que pertenece ao Concello de todos os utilizantes e de todos os galegos e de todos os españoles que irán facer un acto por aquí. E cantos máis veñan, mellor. Por tanto, parabéns por crear a asociación, parabéns por realizar actos deste tipo, e nada máis, que me sinto moi honrada de estar aquí, e que sempre tedes as portas do Concello abertas para facer cualquier tipo de actividade que redunde no beneficio xeral, como isto. Por lo tanto, gracias a vocês por vir aquí. Gracias, Armando, por repetir. Armando, que é un moi mal alumno, porque ven aquí a repetir, entonces... Pero aprobaron pagos, non? A ver, que digo os profes. A ver, eu sei que cada vez que venga aquí se leva un saínte. Entonces, eso vamos a dar a matrícula de honor. Pues gracias por estar. Outra vez, de novo, lle dou os parabéns a Raúl por Navallado Manuel, que é unha honra libre para tela, pero ben merecida. Non puiden, sabes que quería ir ese día, pero sempre se interpongado no camiño que me impediu. E nada, que estas asociación que ven de casi de ver a luz, que agora é bebé, pues que se convirta en un adulto moi fructífero para o ben da cultura de utilizarse. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Eu conhecín a
primeiro a Manuel María, é curioso que coñecer a Manuel María antes que a Díaz Castro, non? Pero así foi. De Díaz Castro só ia falar a meu pai algo de que gañara os premios da Flores en Betanzos, pero despois aí se quedou todo, non? Hasta que un día foi no 79, no ano 79, 1979, fun a facerle unha visita a Monforte a Manuel María e ele me empezou a falar de Díaz Castro e de, sobre todo, dun poema que le tiña moito cariño Manuel María, que era Oración polos Todos, de Xosé María Díaz Castro. Entón, a partir daquela, case me deu vergoña sendo un veciño, non ter conhecimento dele. Entón, bueno, a partir de aí, empecé a interesarme, busquei un libro, tuve que escribir a editorial nacional, a editora nacional, porque aquí non había. Mandaronme un libro traducido tamén ao español, precisamente por Díaz Castro. E, bueno, despois fixeme con máis libros de nimbos, en galego só, pero aquel foi o meu primeiro coñecemento que tuve do libro, non? A partir de aí, logo, no ano 85, Díaz Castro ven, o sea, Manuel María ven aquí, precisamente, a esta casa, a dar a ler o pregón de Pardiñas. O pregón de Pardiñas, aquí, atopeime tamén con Díaz Castro, e foi precisamente neste lugar onde eu coñecín a Díaz Castro. A partir de aí, pois, trabamos unha fonda amistade. E noutra ocasión que fora eu tamén a ver a Manuel María Monforte, pois me di que propóñolle facerlle unha escultura a Díaz Castro. E díxome, sí, pero falla xa, empeza xa para que ela poida ver en vida. Así o fixe, eu empecé o máis pronto posible, pero claro, eu só non traballaba na escultura pois das vacacións, e non me deu tempo porque a morte se me adiantou, non? Pero, bueno, a Manuel María, cando o coñecín, foi tamén, como dixen antes, no ano 79, e a partir de aí, no ano 80, paso a delegado de Cultura da Casa de Galicia de Santurce e xa empezo a lavar varias veces, non? Leveino varias veces, e entonces el paraba na miña casa, despois desear, cando a Saleta e a Gloria se iban á cama, quedábamos ele e Marcelo falando de poesía e de poesía e fumando uns cigarros, que eso sí que le gustaba moito ao home, bueno, aproveitaba que a Saleta se iba para a cama para fumar un cigarro. Acórdome que unha ocasión, despois de cear, leume enteiro o oráculos para os cabaliños do demo, que traía nunha carpetiña, ele sempre traía nun libriño, encuadernado por ele, traía todo o libro, ou sea, encuadernado. E dicía, este vai a ser o libro e tal, pero tiña un encuadernado, era moi curioso para esas cousas, e traía un encuadernado nun libriño. E leume ali, tuve o placer de escoitarlle a Manuel María por primeira vez, ou sea, ainda inéditos, os poemas de oráculos para os cabeleiros de Demo. E, bueno, despois, a partir de aí, pois, seguimos tendo amistade, carteándonos e todo eso, non? Hai un montón de cartas que teño de Manuel María, que, claro, evidentemente, paseinas á fundación, que creo que é onde deben de estar, porque eu todo o que teño dese sentido, ou ben non paso uns ou outros, que quero dar a coñecer, non? O sea, que se coñece, porque non é solamente meu, senón é tamén do resto do povo, non? Para que coñeza todo o povo. E, bueno, pois nada máis, tive a sorte tamén en Euskadi de escoitar a Mercedes Queixas na súa intervención ali na Sala Gárate da Universidade de Deusto, e desde logo a presentación moi amena, fixo unha presentación moi amena, e fíxome lembrar e revivir moitos momentos que eu pasara con Manuel. Moitas anécdotas e cousas desas que
un libro moi bonito, nada máis, eu creo que vou, despois, se tedes alguna pregunta que eu poida contestar, pois moi ben. Mentre tanto, pois vou a pasar entonces as diapositivas de Díaz Castro, que aquí está o seu fillo Íñigo diante da porta da súa casa natal, no Vilariño. Aí vai tamén os camiños esquecidos que le decía eu a él decía estos camiños nunca serán esquecidos. Estas fotos son de cando iba o Vilariño a pasar con él, non? A dar unhas voltas e dábamos unhas voltas por aí. Estaban perdidas porque daquela fixe diapositivas, porque para dar charlas a iso era moito máis millor, non? Entón, fixeras diapositivas e estuveron aí hasta que un día dixen, vou a digitalizar, meteu un digitalizador de negativos e diapositivas, entonces cando me atopo con isto, digo, isto para mí é un tesoro, vamos. Hai algunhas, aquí está vai con o seu irmão Serafín, vemos o bonitos, esta unha das poucas que hai con Teresa, sobre todo no Vilariño, pois hai moi poucas de derecha, como Teresa Zubizarra tamén de chea, con José María Díaz Castro. Hai tamén con José María Díaz Castro ao lado do Vilariño, da súa casa. Algunos coñecerán os camiños estos, bueno, algúns casi todos. Hasta Marcos, verdad, Marcos? Bueno, esas son estas son as que hai, me parece. Tiña que ver algo máis. Aí, mira. Sí, hai. Esta é a claro, nas Pardiñas. Esta é Manuel María en Pardiñas. E agora vamos a ver o que logo vai a falar Armando Requeixo, vai a falar sobre ele, a relación que tiñan Manuel María e Díaz Castro, que eran moi amigos e sempre se buscaban un ao outro. E aquí, veremos en Pardiñas, como están sempre xuntos. Incluso se cambian de... se levantan, se volven a sentar e sentarse noutro sitio, pero os dous xuntos. Esta é a capela do Vilariño tamén, aquí os vemos, xa estamos a velos xuntos, a ver os dous xuntos, non? E tamén vemos que esta foto e a outra son diferentes. Non é que esteñan dadas voltas, non. É que se conoce que se levantaron e se volveron a sentar para xuntaros outra vez. Esa non sei que están dando voltas polos estos tambores que hai ali ao norte. Raúl, pero contalles paos máis novos quen son os outros, porque... Bueno, sí. Sí, este é Antón Santamarina, o seguinte a Díaz Castro, está Manuel María, José María Díaz Castro e Antón Santamarina, outro poeta de Tiricense, e Darío Xancabana. E falando
Darío Xacabana. Falando está Miguel Ángel Fernández. Miguel Ángel Fernández, que exactamente. Estou aquí tamén o outro día. Sí, perdón. Aquí están Díaz Castro, Manuel María e Miguel Ángel Fernández. Aquí Díaz Castro entregando os premios aos nenos. Bueno, este Alfonso, xa o conhecedes todos, casi todos, non? E aquí está Saleta Díaz Castro, esta é a compañeira de Darío Xacabana, non sei qual ali, pois non se ve moita cara, pois sei que sería. E Díaz Castro solo, o Chile de Xermolos. A isto era, cando eu estaba facendo o busto e todo eso, por eso buscaba o perfil del para facelo a todo o detalle, bueno. Entón, por eso sacaba estas fotos así de moi cerca. Aquí está Manuel María con Darío Xacabana e Ecuador. Este é o neno, é o fillo de Darío. Pois é un grandón así de grande, pero xa faz moitos anos bueno, acórdome que daquela decíame que quería ser, cando fora maior, que quería ser o rei. Aquí outra tamén con Darío, ese non o coñezo, non sei se vosotros... É Paco, non? O que está ao lado de Darío? Sí. É Paco, non? Paco Javi. Paco Javi. Pode ser, sí. Sí, é Paco Javi. Pode ser. É un rapaz que vive querido. Sí, sí. Bueno, aquí Alfonso con Fernán Bello, que foi anos que Fernán Bello leu o pregón en Pamitas. Bueno, está co Íñigo, estas son as que apareceron. A ver se aparecen máis, pero non xa non. Non as visitaré todo ele, pero non creo que aparecen. Bueno, pois eso é... Boa tarde tamén. Agradecemento inmenso a Lareira dos Olmos, ese nome tan evocador dende hai un tempiño, e a Nova Poesía de Quiripa polo convite a facer parte deste acto que penso que xa desde o primeiro minuto se percibe como profundamente emotivo e afectivo e cheo de sorpresas, porque desde logo o que nos acaba de ofrecer Raúl, o grande amigo de Manuel e de Díaz Castro, é algo que a todos nos gusta e que necesitamos colectivamente, que é a memoria, o arquivo fotográfico da memoria dos nosos escritores e das nosas escritoras, porque somos que dan fe de todo que cultural, literariamente e colectivamente levamos andando. Pareceume realmente acertadísima a proposta de conxugar estas dúas personalidades, porque tamén nos axuda a inmistirnos no que é esa parte máis humana de relación social e que, cando a esquecemos, converte a literatura en algo como moi frío, moi distante, como un exercicio de creación, de expresión, como un marco editorial, cando pode ser,
é máis nada, non? Como unha simple comunicación externa, pero non, realmente todos temos referentes, non? máis ou menos próximos, mas temos referentes na escrita e, por suposto, que necesitamos o alimento das relacións humanas tamén, non? Por tanto, pareceume acertadísima recuperar esta relación e continuar trazando o camiño dos dous autores, porque unha parte das súas vidas foron confluintes, non? Alegrame profundamente volver a toparme con Raúl, agora aínda máis chairego con ese recoñecemento desa navalla, que lóxicamente está ben guardada, onde aquí xa todos lle preguntamos nada máis velo, a ver a navalla do Manuel, porque foi unha gratísima descoberta cando nos vimos no mes de maio en Deusto, porque eu só lle poñía un nome e unha imaxe externa, tamén volto que dicía aí un pouquiño, non? E ali puiden efectivamente coñecelo desde unha perspectiva humana e próxima, e foi un encontro moi agradable. Lástima non poder ter máis tempo para ainda continuarlo despois, mas non daba nada. Ben, aquela intervención a que facía referencia Raúl, pensei desbotala para hoxe porque éramos tantas persoas a intervir, era un bocadiño longa, e entón simplemente quería compartir con vos un pouco algunhas ideas que están ou que estaban na base no que era o xermolo deste libro, desta biografía de Labrego con algo de poeta de Manuel María. E se acaso despois, se queredes, podemos máis ben manter algún tipo de conversa ou de interacción, para non roubar moito tempo neste caso, a Armando Requeixo, que tomará logo a palabra. Ben, eu recoñezo sempre que había, no momento de afrontar a redacción desta biografía, eu sentía varios retos, e eu creo que calquera persoa que tivese unha mínima aproximación, un mínimo coñecemento de quen foi, que fixo, que legado transmitiu Manuel María, pois pode compartirlo rapidamente comigo. Por unha banda, era a sensación de ter aínda Manuel María moi presente. Era como unha compañía aínda presentida. Eu creo que para calquera galego, para calquera galega, e aínda un chisco máis para aquelas persoas que tivemos esa inmensa fortuna, que seguramente no momento non somos conscientes, mas logo o tempo sí que nos lo vai facendo máis perenne e un sentimento máis fondo, ese orgullo e esa honra de poder ter convivido en diferentes momentos con ele. No meu caso, eu coñecino recén rematada a licenciatura de Filoloxía, e como non coñecín a esa persoa que todo o mundo temos ainda presente, esa persoa aberta, amiga, solidaria, que inmediatamente responde a calquera petición independentemente de quen veña, non pregunta absolutamente nada, sino que directamente o dá todo. Eu ali fun no ano 93 a librería Xistral de Monforte para pedirlle información, axuda, pódese dicir, para desenvolver un traballo que era a edición da zarzuela La Galiciana, da que se alguén sabía, como me tiñan dito, se alguén sabía algo, era Manuel María. E efectivamente, Manuel María sabía, e Manuel María, tanto a Anxo Gómez como a mí, que éramos os coautores daquel traballo, volvemos para casa dicindo o momento que acabamos de vivir é totalmente irrepetible, porque completamente se entregou a nós para facilitarnos toda a información que tiña recollida sobre aquel autor tan enigmático que se Xacoba e sobre aquela obra da Galiciana. Realmente xa no primeiro momento coñecín o Manuel María, que era o auténtico, o único, o verdadeiro, aquela persoa que estaba sempre disposta a botar unha man e a construir colectivamente. Por tanto, esa voz que ainda parece que seguimos tendo aí, falándonos sempre en off, que se agradece tanto agora nos arquivos sonoros, que algúns que imos tendo, estaba aí acompañándome no pensamento, na arquitectura do traballo e logo tamén na redacción. E iso ás veces dá moito medo porque corre sobre isto de nosa obxectiva. E en calquera traballo,
máxime desde logo con estas características é moi importante non perder o rumbo da escrita obxectiva, da descripción. Ainda así, insisto, para min era un risco co que convivíamos. Había outro reto, do que efectivamente a ninguén se lle pode escapar, seguro que nin sequera a Víctor Freixanes no momento en que me chamou para propoñerme facer este traballo, que era que había que abranguer un autor oceánico. É unha fraga inmensa, non é un autor dunha obra reducida numéricamente, non? Por suposto tampouco cualitativamente, non? É un océano onde continuamente baten paralelo o poeta, o narrador, o articulista, o ensaísta, o dramaturgo, é dicir, o home de palabra. Cantas palabras ten escrito Manuel María? Son máis de 100 libros, só en poesía algo máis de 50. É dicir, é un autor difícil de abranguer, nada que me propoñía editorial, que era un libro dunha extensión bastante reducida para poder clarificar un pouco este perfil tan amplo como escritor de Manuel María. Era inviable poder reproducir todo, era inviable poder desenvolver toda esa magna obra. Magna e, ademais, tan diversa, onde podemos atopar un Manuel María, aparte dos diferentes xéneros que xa mencionamos, de diferentes autores de diferentes rexistros, de diferentes temáticas, con obra destinada a todo tipo de públicos, desde o máis noviño a por suposto, todo o público adulto, onde podemos atopar unha voz poética existencialista, unha voz que eu creo que estas foi das grandes descobertas ao longo deste ano, unha voz onde o amor, o poeta do amor, acada todo o seu cenit, unha voz, por suposto, reivindicativa, que pon a súa obra, a súa expresión, a súa creación ao servizo do compromiso social, da denuncia, a procura dun país que necesariamente quere mellor, con perfil propio, e en absoluto traspasado por outra cultura, a ese poeta excelso que domina o humor, que domina a retranca, a ironía fina, tamén moitas veces ao servizo, por suposto, desa voz de denuncia, a ese poeta da paisaxe, impresionante tamén, onde se mestura o franciscanismo, o turismo, que unha auténtica atracción por esa indicación tan necesaria que temos que ter con o noso territorio. Por suposto, ese poeta que conxuga o vanguardismo, con aquelas experiencias máis innovadoras, sempre procurando dar pasos adiante no ámbito da escrita do seu tempo, mas que non esquece nunca o referente máis próximo, máis tradicional, que sabe beber das fontes limpas para enriquecelo con outra nova expresión. É dicir, un poeta e un escritor que non acouga, que non se detén, que non permanece ao longo de 54 anos de escrita, casi nada, é dicir, de 75 anos vitais, 54 anos son dedicados incansablemente, unha necesidade vital, auténtica, dedicado á escrita. Realmente, recoñezo que se me facía complicado sintetizar tanto como se ten dito, máis tanto como ainda queda por decir, dunha obra destas dimensións que até agora eu creo que ainda non podemos descubrir outro perfil con unha autoría, insisto, cuantitativa e cualitativamente tan diversa tamén, tan plural e, por tanto, difícil de abranguer nunha obra que pretendía, sobre todo, ser unha achega, unha aproximación desde unha perspectiva divulgativa. Esa era un pouco a proposta tal como nacía no seu momento. Mas, se xa era difícil tentar colocar no seu lugar a este autor tan amplo, tan diverso, ainda había que achegar todos eses perfis polos que transitou Manuel María, unha vida que é como un río, el definía a súa obra como un río, e eu creo que a súa vida era como un río, onde ían confluindo todos eses afluentes, ben sexa dentro das opcións
da escrita, mas tamén dende todos eses aspectos que foron completando un perfil biográfico moi rico, moi plural e convertido tamén como nunha especie de columna vertebral, unha medula do que é o país, do que foi, podemos decir, prácticamente ao longo do século XX, dende o ano 29 no que nace, xa por suposto a partir dese ano, a partir dos anos 50 e até prácticamente o último momento, posto que o último traballo de escrita foi unha colaboración, un artigo na Nosa Terra que saiu publicado moi poucos días antes de falecer. Foron realmente 54 anos onde a poesía, nomeadamente, mas a escrita, e eu creo que a palabra oral e a palabra escrita foron esa alma na que ele gustaba de achegarse, de practicar e de exercer incansablemente. Dentro deste rico perfil poliédrico de Manuel María había que, cando menos, deixar esbozadas, indicadas algunhas liñas. O ideal sería que despois da lectura desta pequena, breve biografía fósemos a buscar máis sobre Manuel María. Eu creo que a mellor forma de achegarnos, de coñecernos, de facernos cada unha de nós unha imaxe próxima, pero tamén persoal de Manuel María, é ir á súa obra, iso por suposto. Eu dificilmente teño atopado autores, autoras en que camiñen tan en paralelo, unha simbiose perfecta, o home e o autor, o escritor, o poeta. Realmente, ler a obra de Manuel María é ir descifrando, é ir vendo a película da súa vida, a evolución do seu pensamento, os seus compromisos diferentes durante toda a súa vida, dentro sempre, por suposto, dese marco común que creo que é definido polo amor, o amor completo ao país e a necesidade de entrega a construcción dun proxecto nacional. Mas, xa digo, dentro deses perfis que iban camiñando e que seguían interfebrando, había que enunciar ese grandísimo dinamizador sociocultural. Eu creo que non houve lugar neste país onde Manuel María non estivese, onde non acudise a algún acto de carácter literario, cultural ou ben de apoio a algún momento difícil que ese lugar estaba vivindo. Tiñamos que rescatar ese papel tan importante en diferentes momentos da súa vida do Manuel María editor. Dende moi novo, esa necesidade de comprometerse cos novos camiños que hai que abrir para que a xente poida publicar, unha dificultade que ele tivo en moitísimos momentos da súa vida. Parece un milagre, non sei se religioso ou laico, que unha persoa con severos problemas para ver a súa obra publicada, sobre todo aquí, claro, sin embargo, puidese chegar a ser publicada, puidese chegar a ser lida. Claro está que aí temos que falar de factores alleos, externos, e, como non, a Irmandade Galega, e aquí Raúl Río nos pode contar moitas cousas, sempre estivo ao pé de man a man con Manuel María para, con pequenas achegas económicas particulares, conseguir que ese libro, que se entendía, por tanto, que era necesario, que era trascendental, fose publicado. E por iso, mirando os créditos de moitas das súas obras, veremos que foron publicadas, por suposto, en Euskadi, por suposto en Cataluña, en Portugal, en Suiza, en América, etc. É dicir, esa obra superou, e iso só pode ser pola calidade desa obra, pola necesidade puntual, cronolóxica desa obra, e sempre superou todas as eivas editoriais para ver a luz e para chegar ás mans das persoas, ainda que fose ás veces casi que de xeito limitado ou mesmo clandestino, mas chegou. Moi consciente destas necesidades, desta dificultade para que as obras, sobre todo, aínda, se eran para él e para algúns contemporáneos, como non ian ser para as novas autoras e novos autores,
El sempre tivo esa sensibilidade de construir pequenos proxectos editoriais que puidesen visibilizar esas obras. Por tanto, ese papel había tamén que destacarlo aquí. Como había que destacar outro papel íntimamente ligado aos anteriores, como é o libreiro. Quen non visitaba unha vez, quen non volvía a Xistral, a librería Xistral, ese nome Xistral que como unha constelación vai acompañando a vida de Manuel e a vida de Saleta, non? A partir do momento en que os camiños se entrelazan e viaxan xuntos. Ese labor como libreiro logo había que destacarlo, ainda que aquí eu neste momento sempre fago poño un asterisco e digo, ben, pero libreira era Saleta. Eu creo que hoxe non falaríamos dese proxecto da Xistral como temos que falar, como debemos falar, nin tampouco, e isto sempre digo en público porque previamente eu dixen personalmente a Saleta Boi, nin tampouco do Manuel María do que falamos, nin da obra da que falamos, se non fose porque ao lado estaba unha persoa que comprendía e respetaba os tempos da escrita. Iso temos que telo tamén en conta, que non teríamos ese Manuel María sin Saleta Boi ao pé, incluso velando pola súa saúde como restringindo o acceso ao tabaco. Ben, poderíamos seguir evidentemente porque non se pode esquecer ese perfil temporal tamén de carácter político dentro do momento en que asume que da palabra ou da teoría, da prédica, hai que pasar máis a obra a partir da restauración democrática, poñerse tamén ao frente dun proxecto político nacionalista e dar a cara tamén, como concelleiro en Monforte. Son anos tamén duros, colectivamente, e tamén como non, evidentemente, teñen que ser desde o plano individual, e aí debe estar tamén recollido. Todo isto, pensei tamén desde o primeiro momento que non debía ser algo que contase intentando distanciar o máximo posible, que sabía que non era moi doado. Pensei que conforme ese pensamento colectivo, de proxecto colectivo, que eu creo que é polo que transita Manuel María, humana e literariamente, debía de intentar construir tamén esta escrita con apoio de outras voces, é dicir, construir tamén un volume colectivo, un volume coral, onde foran varias, evidentemente non todas as que tiñan que estar, onde fosen varios perfis que conviviron con Manuel dentro destes apartados diferentes e complementarios durante a súa vida. E evidentemente aquí a primeira palabra que tiña que estar recollida, que tiña que apoiar, que sustentar esta biografía como non é a de Saleta Boi. Evidentemente esta biografía nace despois de conversar varias veces, de varias tardes moi agradables con Saleta no piso ao que eles decidiron vir felizmente para as coruñesas e os coruñeses despois da xubilación, onde ali continúa Saleta, donde continúa Manuel, porque está en cada lugar que transitas desa vivenda. Xa digo, a palabra, a impresión, a opinión, o testemunho vital de momentos diferentes de Saleta tiña que estar recollido en primeira persoa nesta biografía. Como tiñan que estar recollidos outros, por exemplo, evidentemente Raúl, está, sobre con Pepe Estevez, esas dúas persoas que foron as canles de comunicación, as pontes, para levar a voz de Manuel María e a obra a Euskadi, ou como teñen que estar persoas que todos conocemos como Luz Pozo Garza ou como Margarita Ledo, que recoñecen en Manuel María ese primeiro pé para dar un paso adiante de cara a visibilizar, a dar ao público a súa obra poética. Luz Pozo Garza fixo esa declaración, esa confesión, e está recollida, que seguramente non sería poeta en lingua galega se non fose polo ánimo, polo impulso de Manuel María, porque ela xa se estreara como poeta en castelán e con éxito grandioso, e el foi quen a convidou, quen estimulou para que tamén desenvolvese a escrita en galego. Ou mesmo, por suposto, unha moza moito máis nova naquele momento, como Margarita Ledo ou como Lois Diez.
compañeros de viaxe como Felipe Senén, que tamén tiñan moito que achegarnos dese perfil bio-bibliográfico, ou Nini, que nos fala desa musicalidade innata que está na raíz da poesía de Manuel María, e a que, por suposto, tamén puxo a notación musical a moitas das pezas. E como non estamos aquí en Guitiriz, temos que mencionar a Afonso Blanco, porque tamén moi amablemente nos cedeu a súa palabra para recollela aquí e falar desa experiencia anual, que era unha desas citas anuais de Manuel de Saleta co Festival de Pardiñas. Recolle como era esperado Manuel, como esperaba tamén el con ansia de Saleta chegar ao Festival de Pardiñas. Hai un grupo de persoas que amabilissimamente accederon a conversas, a parte, por suposto, das consultas bibliográficas, e que me parecía que eran imprescindibles que tamén estivesen aquí para completar, xa digo, ese perfil tan amplo e esa bagaxe persoal e literaria tan completa de Manuel María. Xa para ir concluindo, eu creo que a mí preocupame moito como vai ser a transmisión a partir de agora para as xeracións máis novas, por suposto, de calquera autor, calquera autora, especialmente agora de Manuel María, á vista, ademais, da altísima receptividade, da empatía, da boa comunicación que podemos comprobar nos centros de ensino. Hoxe a mañá ainda me decía en Carballo un amigo que ten un neto, que saibas, cando comentamos que ia vir aquí, que saibas que o meu neto que ten 4 anos sabe perfectamente quen é Manuel María, e recita algunhas estrofas soltas de poemas. Claro, é que Manuel María comprendémolo todos, é accesible a todo tipo de público. Se os pequenos se achegan desde a música, entón é que é un éxito asegurado, porque permite todo tipo de musicalidade. Realmente eu creo que é un dos outros grandísimos da literatura galega. Creo que hai que nos queda, o que nos queda, e eu creo que onde podemos facer un pé para seguir transmitindo esas novas xeracións que xa só van coñecer, como nos coñecemos a tantos autores, se nos falan de Rosalía ou de Pimentel ou de calquera, que o coñecemos por os libros, teóricamente, lendo os textos, pero sin ningún tipo de vinculación afectiva, persoal, de onde vamos facer pé para transmitirlo coa emoción e co amor necesario. E eu creo que realmente todo está na súa obra, todo quedou, non hai nada máis transparente que a súa propia obra. Creo que é unha obra que está asentada no amor. Creo que o amor é a palabra que preside todo o traballo ao que el se entregou realmente en vida. A construción tamén, puxo o seu gran tarea para a construción dese proxecto literario nacional, que era moito máis que literario, efectivamente. É o amor aos próximos, o amor á casa, o amor á tribu, o amor ao país. Creo que esa tríade camiña sempre, circula, como ese río na súa obra, Outeiro, Perrachá e Galiza, o meu mundo que é o que pode ser máis local, pero a partir do cal chegar ao universal. Galiza é célula de universalidade, esas palabras que sempre nos resoan do grupo nós. Mas tamén é o amor ao povo, é o amor á cultura, o amor á lingua, irrenunciable, por suposto, e o amor á literatura. Eu creo que estamos a falar, queremos, e creo que temos o deber de transmitir unha obra monumental que foi quen de fortalar e a fortalarse na propia terra, que confirma a existencia dunha auténtica Arcadia, a nosa Arcadia persoal, que non temos que buscar moito máis longe, porque xa temos aquí a cama nós. Para rematar, gustaríame ler o poema que pecha a biografía, que os collín de varios que tiña, de varias escolas que tiña, porque me parecía que realmente nos fala claramente de Manuel María e é un bon testamento. E di así: deixade que o voso corazón se abra á beleza deste noso mundo tan carnal, amigo e amoroso, a luz clara e máxica dos días, ao engado das noites, a música de toda a creación e os silencios pechados nos que cada un de nós
pode estar o himno, o inquedante latexar de si mesmo, en armonía con canto existe e estivo, algunha vez, no ser das cousas. Amades sempre a terra nosa nai, e cada vez seredes máis humanos. E cecais poderemos comprender que só o amor nos leva ao éxtase, único xeito de unión coa plenitude total do universo. Moitas gracias. Ben, pois, antes nada, boa tarde a todas e a todos. Graciñas por vir. É un gusto ver esta casa baneira tan emblemática e tan significante para todos os guitiricenses, pois ben arroupada como está hoxe, acompañándonos aquí nesta charla entre amigas e amigos. E para mí é moi grato poder acompañarvos, sobre todo porque quen me enlea cariñosamente nesta aventura é tamén xente amiga, non? Primeiramente, os compañeiros da NPG, parecen unhas siglas políticas, pero non te asustes, non te asustes, Regina. Digo NPG porque temos unha tamén afectuosísima diálogo, digamos, entre nós mesmos por ver que desenvolve a NPG, porque as galegas e os galegos somos así, non? E cos endotopónimos, pois, gustanos ir por dobretes, non? Pensade que a nosa terra, toda a nosa terra, non? A nosa nación, é a única no mundo que ten dous nomes oficiais, non? Entón, a NPG non podía ser menos, e o amigo Antón e demais componentes preferiron autodenominarse, eu creo que con ben, gusta-me caixo dobrete, nova poesía guitirica, e o seu padriño, que é o que me toca pola boda, pois prefire nova poesía guitiricense, non? Pero, bueno, está ben trovato, guitirica ou guitiricense. En todo caso, insisto en que é un gustazo estar aquí con eles, eu teño que parabenizalos porque últimamente creando sinerxías con todo o traballo que está facendo Regina e o seu equipo, evidentemente Xermolos, que sempre é un buque insignia, e outras plataformas de Guitiriz están vivificando a actividade cultural desta vila, que outro día dicíamos nun evento que tivo lugar nesta mesma casa, que eu creo que se está convertendo, e non nos reñirá por aí Martiño, Maseda, que está por aí e tal, no Centro Cultural da Terracha, non? Creo que os de Vilar, ademais, van picarse, pero bueno, que se piquen, que produzan máis culturalmente, sempre é, non? En todo caso, estamos deixando aí... Quen dixo isto foi Miguel Anxo, que é de Cospeito, que tamén teño moito que dicir, non? Entón, bueno, está ben que uns polos outros, pois tiremos aínda máis para dentro. Despois, o feito de que, como moi ben decía Antón, que xunto con Paz, bueno, que tamén está Luz, etc., pero unha especie de pater familias, non? Son pater e mater familias, non? Da NPG, pois que nos dé a benvida, nos dé a acollida Regina e todo o seu equipo, pois tamén é moi grato, non? En ela sempre atopamos, nela e na súa xente, pois toda a complicidade para desenvolver calquer tipo de acto de natureza cultural e literaria particularmente, como neste caso, e eu, bueno, teño que dicir, como ela avanzaba hai uns minutos, que xa traspasamos o Moceo primeiro e xa temos un casoiro cultural firme, igual que eu teño cos compañeiros, cos correligionarios da NPG. E evidentemente tamén é moi agradecido estar aquí con Raúl, que é para todos nós un nome fundamental, un nome transcendente, porque el viviu e axudou a facer grande todo un tempo poético, todo un tempo literario ou cultural, en sentido tamén amplo. Como moi ben dicía Mercedes, tamén hai un anaquiño,
Raúl acompañou os pasos das dúas persoas das que vimos hoxe falar aquí, de Manuel María e de Xosé María Díaz Castro, que se me permitides, tendo en conta que a grande maioría dos que estamos aquí os coñecemos e que estamos nun ambiente, como dicía Mercedes moi ben, pois perfectamente emotivo e afectivo, creo que podemos chamalos, e a eles gustaría, o Manuel e o Pepe, non? Para non repetir un nome tan longo dos dous cada vez, non? Bueno, pois Raúl era grande amigo do Manuel e grande amigo tamén de Pepe, non? Podería contar, polo menos a mí, non sei se no caso de Mercedes sería así, porque ela é unha autoridade en Manuel María xa, como demostra o seu libro, pero seguramente podría contar moitas máis cousas de miudalla, de detalle, de fino, que a mí, pois, de Díaz Castro, probablemente tamén, claro, de Manuel María, non? Pero ben, o meu cometido xa aquí é acompañar a Rexina na mesa e a Mercedes, que nos falou desta súa biografía publicada por Galaxia, Labrego con algo de poeta, de Manuel María, para tratar, bueno, pois, de tracesar nos minutos un perfil que vincule a estas duas figuras, o cal teño que dicir que é un traballo, neste caso, máis doado que o que tivo que facer Mercedes falando de máis de 100 de libros nunhas contas páxinas, non? Tamén é difícil ás veces facelo ao revés, non? Porque hai veces en que hai que falar máis de 100 páxinas dun só libro. Tremendo, non? Pero bueno, cada un cosa ten a súa dificultade. En todo caso, neste libro de Mercedes, para que vexades que o meu, bueno, ten pé e enlaza co seu tamén, na segunda páxina xa aparece o nome de Díaz Castro. 4, 5, 6 ou 7 antes de rematar, volve a aparecer varias veces Díaz Castro. Está no alfa e no omega do propio Manuel María, non? Aparece ao principio para, creo, recordar, falo de memoria agora, para dicir que Díaz Castro, bueno, que Pepe ia moitas veces a Outeiro, a Casa de Hortas, ver a Saleta e ao Manuel, e aparece ao final, cando fala, cando nos conta Mercedes, creo, que cando engrosou o Manuel na academia, en febreiro do 15 de febreiro, un día significado, un día moi rosaliano, o 15 de febreiro do 2003, no seu discurso de ingreso, a Terra Chá, paisaxe e poesía, dedica, claro, non podía ser de outro modo, moitas páxinas a Díaz Castro e tamén a outros chairegos, non? Manuel María e Xosé María Díaz Castro, o Manuel e o Pepe, teñen un vencello indisoluble, que se podría estender a outros personaxes, porque o Manuel era unha persoa tremendamente extrovertida, afable, garimoso, isto podemos dar todos fe, non? E o Pepe, que en principio era unha persoa máis discreta, bueno, máis observadora, non? Era tamén ao final moi amigo dos seus amigos, non? Entón era fácil que dos persoeiros como estes acabaron atopándose e facéndose grandes amigos, non? Eu, como lle pasou a Mercedes, tamén coincidín con Manuel, xa non con Pepe, non? Porque cando marchou Pepe, aínda era relativamente novo eu, nos primeiros 90, non? No meu caso, non foi en Monforte, aínda que despois sí que nos vimos ali, foi en Lugo, que a terra, digamos, común para ambos, para Manuel e para Pepe, e foi a través da man de outros amigos, de Rexina, de Raúl, de Mercedes, os que estamos aquí, moitos dos que estamos aquí, que foron Claudio Rodríguez e Carmen Blanco, que organizaran unhas jornadas no daquela Colexio Universitario, Facultade de Humanidades, e trouxeran a varios amigos seus a dar unhas conferencias, e entre eles a dous que tamén eran moi bons colegas, e dos que poderíamos ter tamén falado toda unha tarde, que eran Uxío, Xiona Moneira e Manuel María, os que coñecín xuntos cando tiña 19 para 20 anos, non? Manuel María e Xosé María Díaz Castro teñen un vincallo indisoluble nun dobre nivel. Por un lado, desde o punto de vista literario, e por outro, desde o punto de vista persoal, non? Desde o punto de vista literario, a súa unión procede do feito de que hai unha converxencia poética entre eles indubidable,
tiñan unha visión do que era o labor creativo, a vivencia lírica moi parella, e tamén tiñan unha complicidade poética alta, non? Eles, por cuestións vitais, estaban, de algún modo, facendo un camiño en paralelo. O Manuel era un pouco máis novo, non se levaban tampouco unha animalada, pero levábanse 15 anos, que é unha xeración, unha promoción longa, non? Pero o Pepe, como sabedes, era un poquinho máis maior, nacera no ano 14, o Manuel no 29, entón, ese feito o que vai producir é que os camiños deles vayan en paralelo do xeito no que van nunha familia calquera o irmán maior e o irmán máis novo, non? Era algo así, e eu creo que tiñen ese sentimento, non? O Manuel vía ao Pepe como unha especie de irmán maior, poético, e tamén desde a querenza persoal, desde a amizade, e o Pepe pois senía que tiña ali pois aquele irmauciño polo que daría o que fose, non? Porque lle tiña un sentimento entrañado, non? E iso é algo, además, que se detecta doadamente por todo o que viviron xuntos e mesmo polo que deixaron escrito, como intentarei dicirvos en breves minutos, non? E despois tamén tiñan unha relación, aparte do literario persoal, como estou contando, primeiro porque nun momento das súas vidas relativamente tardío, porque se coñeceron cando xa os dous eran veteranos, pois tiveron un trato persoal, claro, aínda que sabían un do outro desde moito antes, e despois porque tiñan moitos amigos en común, como falamos agora a Raúl, e como os que saían nesta delicia a que asistimos, que foi a proxección desas fotos que descubriu, para ben de todos, Raúl, nesas diapos que estaban, pois aí en stand-by e que ele recuperou agora. Que lástima non ter batido con elas antes, que con Alfonso, outro gran amigo dos dous, tanto de Pepe como de Manuel, e máis con Luís e tal, cando fixemos a fotobiografía podían ter ido esas fotos túas, pero ben está que siguen aparecendo cousas, igual que seguiremos traballando en Manuel, en Pepe e tal, porque isto tamén é un legado que se vai facendo en carreira de relevos para as novas xeracións, non? Dicía eu que tiñan ademais moitos amigos en común, Manuel e Pepe, o cal aínda contribuía máis a unilos e a crear lazos entre eles, non? Non se coñeceron ata bastante andadas as súas vidas, pero sí que, como vos comentaba, sabían da escrita un do outro desde moi cedo. Falaba antes Mercedes de Manuel María, da longa carreira creativa que tivo, máis de 54 anos producindo escrita, xa dende moi noviño, pois xa dende eses anos iniciais a figura de Díaz Castro estaba acompañando unha especie de sombra de irmán maior a de Manuel María. Comentou tamén, ela citou un topónimo, un orónimo neste caso, que evidentemente pois eu tamén quero traer agora á mesa, que o de Xistral, a revista que dirixiu con 19 aniños o Manuel en Lugo, chamábase así, Xistral, a revista do ano 49, que hoxe está ademais facsimilada e pode lerse, pode mercarse nas librerías. Pois esa revista, o nome Xistral, veu ao Manuel vía Luis Pimentel, porque Luis Pimentel estaba casado con Pilar Callón, que era de San Lázaro, Mondoñedo, e os que somos de Mondoñedo, que somos primos e irmáns dos de Guitiriz, son adoptivo logo, son de nacenza da lá e adoptivo daqui logo, claro, coñecemos moi ben o Xistral, non? Claro, como aquí a corda, o Axán, o sol enterrando os cornos tras da Axán, etc. Bueno, esa sombra benéfica de Xistral, ese Manuel María dos 19 anos creando esas plataformas, é un Manuel María que nese tempo, no ano 49, cando está creando Xistral, e isto foi unha cousa además que me confesou a min en conversas, alguna vez teño preguntado cando soubeches por primeira vez de Pepe, cando liches por primeira vez, e díxome exactamente cando estaba facendo Xistral no ano 49, porque lín del uns primeiros poemas na revista Alba, na que tamén colaborou despois o Manuel, non? E ali foi onde descubriu unha voz fulgurante que o maravillou, e a partir dese momento
pois sempre estivo a figura de Pepe, do poeta Díaz Castro, como unha referencia para a propia vida tamén literaria do Manuel, por certo, unha presenza que despois se partillou con outros amigos, dos que falaba sempre entusiastamente de Díaz Castro, aínda sen coñecelo, non? Pois o caso de Euxío Nogueira, de outros, dos que xa tamén falamos agora. Tanto é así, é dicir, a demostración de que isto é así é o feito de que, cando aínda faltaban moitos anos para coñecerse, e o Manuel María andaba escribindo e intentando divulgar a palabra, facendo prédica, pero prédica laico-literaria logo, en toda tanta revista podía, o Manuel divulgaba a poesía galega de posguerra, non? Que era tamén, para que se sentía el máis implicado, e neses escritos, neses artigos que facía, para revistas de Galicia, pero tamén de fora de Galicia, non? Signos, aulas, fablas, incluso de Portugal, o Diario Comercio, etc. Aí sempre había un capítulo ou uns parágrafos dedicados a ese poeta de posguerra que el admiraba, que era Díaz Castro. E estes, son traballos seus do ano 63, 64, 69, 71, con un Manuel María de 30 e poucos anos e un Díaz Castro que estaba nesa especie de exilio interior en Madrid, no que viviu moitos anos, querido pola súa familia, pero se cadra non con tanta fortuna e tanta complicidades literarias, porque a diferenza do que moi ben apuntou Mercedes para o caso de Saleta, onde había un traballo a piñón, no caso de Díaz Castro, a vivencia de María Teresa era distinta, non había unha comunión da palabra tan forte como o caso de Saleta, ainda que evidentemente respetaban o seu labor como creador, pero non había esa complicidade, non? Tamén se cadra por vir e por vivir mundos diferentes, non? Desde distintos puntos de vista. De feito, esa relación desde o primeiro momento que tiveron o Pepe e o Manuel como lectores cruzadamente, porque tamén o Manuel María o Pepe sabía do Manuel, xa se reflicte incluso de un modo documentable. Os estudosos de Manuel María xa o fixeron, tamén Mercedes, por exemplo, en poemarios seus dos primeiros tempos. Mar Maior, que é un dos seus libros referenciais, un poemario do ano 63, un poemario que está dividido en 6 seccións, e unha das seccións, a cuarta, está dedicada a un tal Xosé María Díaz Castro. E, como isto podría dar máis datos, pero tampouco se trata de abafar aquí, non? E este coñecemento, este vincallo, este atume que tiña antes de coñecerse como individuos logo, mantívose evidentemente incluso desde que se marchou o primeiro dos amigos, que neste caso foi Díaz Castro, morreu, como sabedes, o 2 de outubro do 90, e sobreviviu como tamén era lei de vida, o Manuel, porque era 15 anos máis novo, e o Manuel morreu despois no ano 2004, non? Desde o ano 90 ata o ano 2004 aínda hai 11 ou 12 artigos, traballos logo, dedicados monográficamente polo Manuel a Díaz Castro, donde trata aspectos de todo tipo que teñen que ver con Díaz Castro, non? Desde os poemas non recompilados pedindo que se xuntaran, falou antes moi ben Raúl de un poema que era unha devoción para o Manuel, que era a oración polos toros, que curiosamente non está en Nimos, e ele dicía que había que facer unha nova edición. O Manuel dicía sempre cando interrompía os amigos, a mí decían, a mí chamábame Requeixo, non sei como, a ti chamábame Mercedes ou polo, a mí chamábame Requeixo, dicían, Requeixo, tens que facer unha nova edición de Nimos e hai que poñer oración polos toros, non? Era un poema que tiña fascinado, non? Que lle recordaba moito a poemas de Francis James e algúns tamén de Crecente Vega e de Noriega, etc. E ele dicía que aquel poema que Nimos era redondo, dicía que era un 9 con 9, pero que lle faltaba unha décima era non ter metido Díaz Castro oración polos toros aí, ele non lo entendía, non?
Bueno, pois, neses artigos, desde o 90 a 2004 que morre, que se nos foi o Manuel, pois falan diso, dos poemas non compilados. Fai perfis biográficos ou biobibliográficos, fala dos seus sinais de identidade líricos, ocúpase da xeopaisaxe, da xeopoética e da paisaxe que era común para ambos. Fala do labor de Díaz Castro como docente en Vilagarcía, no León XIII, ou como discente nos tempos do seminario, non? É dicir, realidades nas que camiñaron en paralelo, porque o Manuel tiña moitos amigos do seminario, foi moitas veces ali, estudou autores desa escola, tamén tiña, claro, grandes amigos en Vilagarcía, coñecía perfectamente a varios profesores do León XIII, é dicir, todo eran camiños paralelos que cruzaban e interseccionaban constantemente mentres estiveron ambos xuntos e, xa digo, con posterioridade a que desaparecera o primeiro deles. Cando se coñeceron, cando pasaron, digamos, deste trato literario que houve sempre, desde que tiñan moi poucos anos ata que se foron indo, cando se coñeceron, cando pasaron a ter un trato persoal? Bueno, pois sabemos, non? E aquí Guitiriz é protagonista, evidentemente, e Alfonso pois non puido ir, e Raúl e outros amigos están aquí que poden dar testemunha de que isto que contamos é así. Sabemos con exactitude o día que se coñeceron, que foi o 9 de agosto do ano 1984. Porque ese día, o 9 de agosto de 1984, Díaz Castro fixo algo que lle custou ferro e farina, moitísimo. Bueno, aquí hai xente que viviu aquela xornada, non? E é que o Alfonso conseguiu convencelo de que falase en público. E que era unha cosa que non lle ia nada, porque ele era unha persoa tremendamente humilde, discreta, e non lle gustaban as feiras literarias, nin poñerse nunha mesa, non? E o seu era escribir e nada máis. Bueno, pois conseguiu persuadilo para que tocoulle a tecla, había que saber tocar a tecla ao Pepe, e dixo, home, pero é para os nenos, é para os rapaces, levou no instituto daquela Instituto de Formación Profesional, a que dera un pequeno recital para os rapaces. Hai que ter en conta que Díaz Castro, antes diso, que saibamos, só dera na súa vida un recital en Madrid, unha vez no centro gallego, leo ali dos poemas, casi dicindo, escapo, pero xa que foi moito que conseguiu Alfonso. Bueno, ese día do recital apareceu por ali Saleta e máis Manuel. Preguntouse, e despois a Manuel, eu teño preguntado, ele teno contado tamén algún traballo, como fora conto, non? E ele o que dixera é que vira en el Progreso que ia dar o poeta Díaz Castro un recital, e dixo, iso non o perdo eu por nada do nada. E colleu, escapou, pechou ese día a librería Xistral e veuse ata Guitiriz e apareceu aquí. E cando apareceu aquí, claro, o Alfonso levou un alegrón e dixolle, isto non o podemos desperdiciar. Ia facelo eu, pero eu poñome aquí nun segundo disqueto plano, eso tamén grande, parte da grandeza de Alfonso, que é humilde, pero é inmenso, como decimos, e cedeu o seu posto, ou mellor dito, pediulle cariñosamente que ocupase o seu posto ao Manuel, que foi quen presentou naquele recital a Pepe, non? Que non, xa digo, non se vían cara a cara ata ese momento. Bueno, foi un choque de constelacións, non? Dúas supernovas que se encontraban e que eran amigos de corazón xa desde antes, e a partir dese momento foron indisolublemente, como moi ben demostran as probas documentais, isto como se fora en Suizo Raúl, onde estaban sempre xuntos. Podías barallar os poetas, que había aí poetas que tiñan, bueno, había fillados está aí Darío Sancabana, non? Se vos fixades, o Manuel aparece con Pepe, non? Quixéronse fraternalmente desde ese día, non? E sempre que puderon despois, pois, procurarnos un a outro. Como tamén documenta o libro de Mercedes, Pepe ia ver ao Manuel, ven a Monforte, ven cando estaban nos períodos vacacionais a Outeiro, a Casa de Hortas, o que facía de chofer
pode dar, xa digo, fe diso, era Alfonso. Bueno, os dous Alfonso que hai aí, porque Alfonso agora é a metade, agora está tipo feino, é a metade do que era sin Alfonso. Bueno, pois Alfonso facía de chofer e ele pode contar que efectivamente o levaba ao Outeiro e o levaba a Monforte e a inversa, é dicir, sempre que podía, o Manuel dicía a Saleta, arrincamos pa Guitiriz, imos ver ao Pepe, non? E por aquí viñan, evidentemente, con moita frecuencia, porque tamén viñan, como dicimos, outros amigos comuns, o caso de Alfonso, estaba Mónica Campo, estaban, bueno, todos os que vedes aí, Antón Santamariña, bueno, outras xentes que estaban, o Pío Raúl, etc., que estaban por aquí. Fitos así importantes da vida de ambos que os vincularon xa como amigos e que teñen trascendencia literaria. Despois desa primeira xornada augural do día 9 de agosto de 84. Bueno, pois como xa se dixo aquí, as xornadas de Pardiñas eran a excusa perfecta, ambos amaban ese ambiente tradicional que ten moito de telúrico e de algo que vai pasando interxeracionalmente de uns a outros, unha feira entrañada, neste caso, bueno, que ten a cerna musical, pero que vai máis alá, non? Que Pardiñas, e aí, bueno, pois coincidían moitas veces, non? De feito, volveron a estar xuntos ao seguinte verán, o 4 de agosto do ano 85. Nesa ocasión celebrouse a 7ª Festa da Música e das Artes que organizou Xermolos, e aí o pregoeiro foi o Manuel, e no seu pregón botou un tercio dele falando de Díaz Castro, e ali no pregón pois recitou Penélope, recitou Terra Sucada, citou Esmeralda, bueno, é dicir, estivo moi presente, non? Estaba ali o Pepe tamén con el, asistindo de público. Eses son os anos en que cruzan o epistolario que hoxe nos quedou deles. Claro, como se vían despois moi frecuentemente, escribíanse só de cando en vez, pero conservamos cartas deles, están publicadas, tamén en Editorial Galaxia, na Editorial Galaxia recuperamos no 14 as cartas de Díaz Castro, e hai cartas de Manuel María Díaz Castro, de Díaz Castro a Manuel María. A min, de feito, as súas pasou máis o propio Manuel, as que lle mandara Pepe, e as de Pepe teníamolas aquí en Guitiriz, non? Están aí publicadas, e pode verse, pois, o cariño que se tiñen. En cada data importante non fallaba un amigo ou outro. Que chegaba o San Manuel, aí había unha nota de cariño que lle mandaba o Pepe. Que aparecía un libro do Manuel, mandáballe o Manuel cariñosamente dedicado ao Pepe. E así, bueno, durante eses anos que se trataron, que foron, como vedes, poucos pero moi intensos. Do 84 ao 90 foi o ano que morreu Díaz Castro. Manuel María, por exemplo, estivo moi implicado nunha cousa que tamén se levou aquí dende Guitiriz, que foi a homenaxe a Xosé María Díaz Castro, que se empezou a preparar no ano 85, con idea de acabar no ano 86, porque se facía... bueno, era unha efeméride, pero ao final non puido facerse ese ano, e acabou saindo o libro no ano 87. Na homenaxe a Xosé María Díaz Castro, que está publicado por Xermolos, hai un poema moi bonito de Manuel María dedicado a Díaz Castro. Hai dous poemas que se dedican cruzadamente. Dedicoulle dous o Manuel ao Pepe e dous o Pepe ao Manuel. Teños por aí, pero bueno, tampouco quero estenderme moito, en todo caso, ao final, para rematar, levos un só, non? Breve, pero que saibades que esta relación entrañable tamén se sustancia no literario, que queda para a historia desas novas xeracións, porque poetizaron cruzadamente un, pois, homenaxeando o outro, non? Esa homenaxe, ese libro homenaxe, iase presentar o 12 de decembro do ano 87, tiña previsto xa todo Alfonso, pero o Manuel... pero o Pepe non puido estar porque sufriu o segundo infarto. Tivo un infarto no ano 84, como sabedes, os amigos, e outro no 87. E non puido asistir á presentación que estaba prevista para ese Nadal do libro, da homenaxe. E houve que esperar un pouquiño, cambiar o plan, e acabou presentándose en xaneiro do ano seguinte, do ano 88, no Círculo das Artes de Lugo. E no Círculo das Artes de Lugo, quen estaban presentando ese libro, dedicado a homenaxe ao Pepe, era o Manuel, e máis outros, non? Benxamín Casal,
Xulio Xiz e tamén Alfonso, claro. E despois, unha vez que se recupera minimamente o Pepe quixo vir aquí a Guitiriz, estivo no verano ese do 88, xa foi a Pardiñas, e atopouse e hai fotos de Raúl nese acto, atopouse co seu amigo Manuel e estiveron xuntos en Pardiñas, que é que son partes das diapos que pasaches hoxe e outras que xa tiñas en outro formato, por eso xa as coñecíamos, e é cando deu o Miguel, que estivo outro día aquí con nós, o Miguel Anxo, o pregón. Esas son esas fotos de ese ano que están aí Antón Santa Mariña, Darío e tal. Bueno, pois nesa mesma xornada é cando veu Díaz Castro por primeira vez, ou seja, cando se fixo unha especie de presentación para os de Guitiriz da súa homenaxe, e máis do famoso vídeo que lle fixera Xulio Xiz en Ofiusa. Foi a primeira vez que veu Pepe, porque mentre estivo en Madrid nun hospital hasta que se recuperou do infarto. Bueno, como aquelo foi unha presentación un pouco casi improvisada no marco de Pardiñas e tal, e había que facer unha máis formal, volveuse a facer outra presentación dese libro un poquinho despois, con motivo xa, bueno, pois, dunha gran homenaxe que se lle fixo a Díaz Castro un pouco despois, onde se preparou tamén unha mesa redonda alrededor da súa obra e demais, na que volveu a estar falando de Díaz Castro o Manuel, e tamén Carmen Blanco, moderaba a mesa Xulio Xiz, estaba tamén Uxío Novoneira, estaba Franco Grande e outros, escoitando, bueno, pues, amigos varios, non? Piñeiro, Darío, todos esta xente da que estamos falando estes minutos. Raúl ten tamén un papel protagónico en todo isto, porque nese tempo en que a vida de Díaz Castro se complicaba por momentos, sería xa relativamente maior, aconteceu tamén un feito lutuoso que o tivo, digamos, noqueado durante uns cantos meses, e do que se recuperou, pero daquela maneira, humanamente isto é comprensible, que foi a morte da súa muller. A última vez que se viron Saleta e o Manuel e máis Pepe e María Teresa foi aí nesas fotos en Pardiñas, porque aos poucos meses morreu, no outono, aquel outono morreu María Teresa, non? Ao morrer María Teresa, Díaz Castro marchou a Guitiriz, ao País Vasco, cos seus fillos, e tivo uns meses de dor moi lacerante para él, e estaba off. E nese tempo ocorreuselle ao noso home no País Vasco, que é Raúl, dedicarlle ao Pepe un día das letras galegas a un autor vivo, porque durante os anos dedicabades a autores, digamos, ainda en produción, un día das letras galegas, e aquel ano dedicouse a Díaz Castro, e Díaz Castro non puido ir por o recente falecemento da súa muller ao País Vasco. Foi un acto na Cultura Echea ali en Baracaldo, que ademais, organizou o propio Raúl, ele pode falar disso despois se quere, e como o Pepe non podía ir, e a desdarlle unha placa, e, facerlle ali un xantar de fraternidade e tal, quen foi representar ao Pepe? O Manuel, non? E dixo ali unhas palabras moi bonitas, moi fermosas, que están recollidas e publicadas sobre o Pepe, non? Para que pensades até que punto había esa complicidade tremenda entre un e outro, non? De estar constantemente sendo como as dúas caras da mesma moeda, porque así o foron tamén históricamente, non? Entre dos grandes poetas da Terra Chan, que é unha patria poética onde saxa, mellor dito, unha matria poética, isto creo que nos gusta máis a Mercedes e a min, pois na matria poética que é a Terra Chan, o patriarca, en ese xénero, foi, claro, Díaz Castro, pero por idade. E quen recolleu a testemunha brillantemente foi o Manuel, non? Foi así, non? E ese vincallo, como vos digo, levouse ata a extremo. De feito, cando Díaz Castro se puxo enfermiño, en setembro do ano 90, houve que hospitalizalo no vello hospital de Lugo, non de agora, non? E por ali quen estaba?
pois estaba ao pé do canón, como sempre, o incansable e grande Alfonso, que nunca lle pagaremos todo o canto leva feito pola cultura galega, por estas dúas figuras e por moitas outras cousas. Estaba Alfonso ali, e estaban uns cantos amigos escollidos que non deixaban de visitalo con frecuencia, non? Pois, poderíamos dar moitos nomes, pero, bueno, xa vos podes imaginar, os que estivemos falando ata agora deles, non? Pois, Claudio, Carmen, Xulio Isidro, Barrio, Lois Dieguez, todos, non? Aqueles amigos intensos das últimas lustros de Díaz Castro pasaban por ali. E claro, evidentemente, tamén o Manuel, non? Manuel de Saleta Manuel, é dicir, case o mesmo. Cando Díaz Castro finalmente se nos marchou, o 2 de outubro, aquilo foi unha conmoción para o Manuel, non? El temo contado con babos nos ollos, non? Porque se marchaba, como digo, unha especie de irmán maior. O día 3 de outubro, aquí, e subvivístolo, estades por aquí, non? Foi cando se fixo a misa de corpo, bueno, a misa de pasamento, non? De Pepe. Fixos aí bueno, xa me perdo, aí na igrexa norte, recordaredes. Ali había, claro, os seus amigos máis íntimos, bueno, toda a xente de Vascuas, de Labrada, tal, que encheu todo aquilo, claro. E ali, en primeira línea, con Miguel Anxo e con outros amigos, estaba o Manuel, que dixo unhas palabras ali na Igrexa Nova e leu poemas do Pepe, con engradas nos ollos, evidentemente, non? Pero ali estivo. E cando houve que levaron a cova, ali a Lagosteño, que non levaba o lombo, pois éramos amigos. Entre eles, o primeiro dos portados por un lado, o Manuel, non? Por lo tanto, a amizade que tiveron non foi só literario, eran realmente irmáns, non? E tratábanse así, e queríanse así. E iso vese perfectamente na obra de ambos, nas que hai lecturas, pegadas, confluencias e influencias cruzadas, non? E como ademais prometín que ia deixarvos con algo que paga a pena, que é a palabra deles, non? Pois vou ler o poema que diante da campa de Díaz Castro escribiu Manuel para ele, non? Que se titula Nenia para Xosé María Díaz Castro, que foi un poema que despois publicou o Manuel na revista Amencer en novembro daquele ano 90, e despois, bueno, aparece recollido na súa obra completa en outros lugares, non? O poema Nenia para Xosé María Díaz Castro di así. Veredes que recolle, claro, todo o tecido simbolóxico, todos os leitmotiv propios da poética de Díaz Castro, non? Que está homenaxeando en memoranza neste momento, e que non só son de Díaz Castro, son da tribo vilarega guitiricense, ou seja, que son vosos tamén. Recoñeceredes aquí lugares, pois citas e demais, non? Di: eres castiñeiro vencido, descansando na gándara sen fin de Guitiriz, formando parte da escura señardade que envolve como un manto a terra chá, escoitando os ventos vagamundos, oindo labercas, merlos, pazpallares, para que sexa menor o teu silencio e o verso teu acade a música precisa e esencial da eternidade, a transcendencia plena da palabra. Perto queda aínda o son da Paula, a campá maior da Catedral de Mondoñedo, o rumor das ondas arousanas, a tolemia endiañada de Madrid, pro que agora de verdade importa é o torrón nativo dos vilares, a maxia do amor, a flor do recho, a sede de luz que xa matache, a que nos deixache a nós, os teus fideis, para que ela nos posea e purifique e a beleza nos fira xa para sempre. O teu verso ara en nós e sementou Sucobái, Sucobén, fe, humildade, firmeza de rocha e de carballo coa que poder vivir de testa ergueita nestes tempos de tebras e de miserias. Nimbo de poesía, pinga do orballo, terra da terrachá, nai amorosa nas neuas de Galiza insua perdida. Sabemos por ti que non hai volta. O tempo vai de parga pastoriza e a morte, a que te mata, non é túa. Nada máis e moitas gracias.
Bueno, se alguén quere comentar algo, como na casa, sin ningún problema. Sí, eu quería abundar un pouco máis do que decía os ponentes, que, por exemplo, eran moi iguales, tanto Díaz Castro como, o sea, eran moi iguales Díaz Castro e Manuel María. Os dous eran, tiñan un humanismo franciscano terrible, non? O sea, non eran, o sea, un caso foi prego, o outro non foi, pero, bueno, era un humanismo franciscano. Tiñan os dous, non? Amaban os dous, amaban as cousas pequenas e as cousas ínfimas e as cousas que outros non lles daba importancia. Por exemplo, hai unha anécdota, teño unha anécdota que en Monforte, indo ver a Manuel María Monforte, había un mitin naquele momento que dixen, bueno, home, pois vamos a quedarnos para o mitin e tal. Quedarnos para o mitin, e no mitin estaba Facundo con Moneco, o sea, Antón, o Moneco Facundo, non? E, bueno, estaba ali, pero, bueno, veo ali un home que estaba algo toliño, algo borracho, non sei que, e, bueno, aquel home non calaba, que cale ese muñeco, ese que non fala, ti podes falar, pero ese que non fala. Non falar ao muñeco, e dicía, non, e, bueno, non deixaba ali seguir a cousa e tal, e, pois, foi o Manuel, con toda a súa parsimonia, con todo o seu, empezou a falar con el, e o home cerrou, non? O home cerrou. Bueno, pois, hai outra cousa que decir que Manuel María facía poemas por encargo tamén, non? Nunha ocasión hai un fillo de Xosé Estévez pideulle, cando estaba tamén na súa casa ali en Ollarzo, estaba na súa casa e pideulle que lle fixera un verso a un amigo del que andaba para unha noiva que andaba, o amigo andaba detrás da noiva, a noiva non lle facía moito caso e tal, entonces que lle fixera, a ver se lle facía un verso e tal. Bueno, pois aquela noite, po outro día, o fillo de Xosé Estévez tiña o verso de amor para o amigo, non? Levoulle a tal, eu non sei se foi publicou ou non, pero o que sei é que é un verso inédito que está aí, e que, bueno, outro verso que inédito que nos fixo o Manuel María, e non lle pedimos, pero el, como sabía que íbamos a inaugurar unha placa en Baracaldo, a don Ramón Cabanillas, que era tamén un poeta moi querido do Manuel. Depois fixo un poema, un soneto, que todavía está inédito, publicouse no libro de Xermolos, no de Manuel María, de libro de Xermolos, en algún sitio máis, pero vaya, que non aparece en ningún libro, quero decir, en ningún libro de Manuel María. E fixo un poema a don Ramón Cabanillas que leu ali precisamente cando inauguramos a placa. Unha placa que agora está no Centro Galego de Baracaldo, porque ali tiraron a casa onde viveu don Ramón para facer outra máis grande, porque, claro, estamos pensando, non? Bueno, hai algunhas máis que me quedaron no tinteiro, pero que hai outra, por exemplo, que tamén de amar as cousas pequenas, de amar o que naide, o que algúns detestan, bueno, pois o caso é que unha vez, esta contoume a mí Lois Dieguez, que iban nos anos 79, iban a París a presentación do libro Euros Galicianos do Lusco ao Fusco, non? E iban no coche de Lois Dieguez e iban por unha carretera, unha estrada moi mala e tal, con moitos baches e tal, e este outro, e o Manuel, todos iban calados, iban os tres, Saleta, Manuel María e Lois Dieguez, todos iban calados, pero de repente di o Manuel María, manda carallo, e por aquí tamén se vai a París. Tiña esas cousas porque decía,
daban importancia a esa cousa que non tiña, non? Esa estrada que está chea de baches, que se vai mal, que eso, pero, mira, tamén por aí se vai a París. Así algunhas cousas máis que son moi curiosas, pero Manuel, esa da Díaz Castro, pois o mesmo, non? Pero, bueno. Pois mira, eu, ao fío do que diste, ademais, así cumplo unha cousa que me prometei a unha amiga, non? Cando se coñeceron os dous, o Manuel escribiu nesa serie Andando a Terra, que tiñan a nosa terra, un artigo daquele encontro que tivera con Díaz Castro, que fora tal. Porque Díaz Castro foi, claro, Díaz Castro vive en Madrid, alá arredado tal, e foi descubrindo. O de Díaz Castro debeu ser, como digo, rapaces de hoxe, la hostia, porque claro, toda esa xente que levaba no corazón, que eran compañeros seus de viaxe, histórico-literario, que queres chamar e tal, non nos coñeceu moitos hasta que volveu xubilado, non e tal. Ten contado Alfonso moitas veces, por exemplo, como foi o encontro con Carballo Calero, non? Que non se coñecían. Mira, Carballo editou, estudou aos dous, bueno, pero a Pepe tal igual, non se coñeceron ata que un día o Alfonso decidiu levarlo a Santiago, a Bella Facultade de Mazarelos, a que coñecera a Carballo Calero. E Alfonso conta que aqueles dous monstruos das nosas letras que se cartearon e que se leron durante décadas, cando Alfonso chegou, petou na porta de Don Ricardo, porque na facultade de Don Ricardo e tal, pediu permiso para entrar e dixo, pasen e tal, o Pepe quedou así de pé teso, mirando para él, Carballo Calero ergueuse e quedou mirando para él e produciuse un tempo indefinible de non se sabe cantos segundos, a mellor de 40 ou 50 segundos, que parece pouco, pero poñedemos 40 segundos agora aquí entre todos calados, mirando un para o outro, ata que decidiron ir a esa mano, se a foi tal. Bueno, pois, eu creo que con Manuel debeu pasar o mesmo, é dicir, o soño de algún día cadrar con esa persoa que lías e que apreciaba literalmente debe ser tan grande que ao final verse xuntos, non? Debe de ser unha verdadeira epifanía, unha revelación, non? E de feito hai un artigo, como digo, que fala do que acaba de dir todo, e que resume todo, e ademais confirma que fixeches a diagnose perfecta dos dos persoeiros, non? Fala da humildade deles, fala do papel de Cabanillas, por eso cito a Carballo, veredes por qué, e fala tamén de unha cosa que ten que ver con esta amiga que tamén é Díaz Castro. Porque Carballo Calero dicía que a gran poesía galega do século XX tiña os seus cumios, non? E que un cumio era, evidentemente, Cabanillas. E dicía que a gran poesía, esta é a opinión de Carballo Calero, pasaba de Cabanillas a Díaz Castro. Porque dicía que os dous eran o exemplo do poeta total. Eran poetas tal. Bueno, creo que tamén se podría vender aí a Manuel. Pero bueno, Carballo dicía así, non? E xunguía as duas figuras de Cabanillas e a de Díaz Castro. Na crónica que fai o Manuel, aos poucos días de coñecérense aquí en Guitiriz, de verse por primeira vez, dicía o Manuel do Pepe: foi unha ledicia, unha verdadeira lección de autenticidade, como era de auténtico Pepe, o pudor do poeta, a inseguridade e mesmo o nerviosismo deronlle unha dimensión humana á leitura dos seus versos que nos emocionou. Despois do recital, falamos co poeta e con outros amigos de Guitiriz, e aquí ven a cita da amiga, no bar Gallego, non está Pilar, que yo digas, que citei o Gallego. Despois do recital, falamos co poeta e con outros amigos de Guitiriz, no bar Gallego, que ven máis do que dices. Daba xeño ollalo, fumando os seus celtas en filtro e bebendo as súas cuncas de Ribeiro. Como debe ser, como debe ser, a súa actitude vital lembrounos a Cabanillas. Estábamos a falar cun home e non con un literato. O sea que, clavaches, eran así. Pois se nadie dice nada, digo eu algo tamén, non?
que de alguma maneira a existencia da asociación esta se debe en parte aos dous poetas. Unha, polo traballo que está facendo Pastora, non deixou de ser unha encomenda que lle fixo Manuel nunha daquelas primeiras romerías labregas da Chaira, cando veu inaugurar unha exposición de fotos antiguas, e que dixo como non levas todo isto, non o recolles en unha publicación. E o feito de leválo adiante foi precisamente que no 2014 Díaz Castro, pois, todo ese movimento que houve alrededor de Díaz Castro a decidir despois, ao mellor 20 e pico de anos, a poñerse con ese traballo. O cal, e dai vinieron outras cousas, todo isto que estamos vendo, o mesmo tema da poesía, todo vinculado de maneira bastante directa aos dous poetas. O sea que, de feito, siguen motivando cousas e, bueno, eso sempre quere decir que a súa obra, e non só a súa obra, todo o que eles deixaron aí, pois tamén sigue promovendo e impulsando movimentos de tipo literario e cultural, etc. Xa digo, e agora paso tamén a un minuto de publicidade, por si depois podedes seguir igual, que o día 17 hai outro acto, un acto poético na iglesia onde foi bautizado Díaz Castro, e que van a estar os poetas da nova poesía galega. O ganador do primeiro premio Díaz Castro de poesía, Raúl Gómez Pato. Martiño Maseda, que está por ali atrás, tamén vai a vir a acompañarnos, e onde vai haber música, e, por tanto, estades convidados tamén a ese acto do próximo sábado. Ás 8. E, bueno, dito isto tamén, que o día 18 a un amigo, precisamente, tanto de Manuel como de Díaz Castro, que é Xulio Xí, tamén se lle dedica en Vilalba un tramo dese paseo das letras, das palabras, tamén amigo noso, por certo, e que, polo tanto, estamos nun mes intenso de Díaz Castro, de Manuel María, e de amigos de ambos, e o cal é unha felicidade que haxa tanta movida. E xa paro, xa fixen a miña parte de publicidade. ¿Paramos? Sí. Bueno, pues nada. Moitas gracias a todos. Gracias. Bueno, quen queira libros hai aquí, e se alguén non ten e queren que yo dediquen, aquí temos a autora, sin problema ningún.